Foi un susto considerable e hai unha persoa ferida. Unha condutora sen carné estrelou o seu coche contra o despacho de billetes da estación de autobuses de Fisterra. A condutora, que é estranxeira pero vive na vila, enfróntase a un delito contra a seguridade vial por conducir sen permiso. Eu estaba aí no contenedor e sentía un coche encima da acera, bueno, un coche mal aparcado e tal, e sentía que estaba acelerando a tope e digo, coño, que pasou aí e tal. Como que quixera arrancar para diante, pero tipo meteu marcha atrás e arrancou todo, hostia, chiando rodas e espichouse aquí contra a caseta da señora. Boas tardes, martes 21 de xullo, benvidos ao Galicia Noticias. 3 menores e unha muller foron rescatados en Sada despois de seren arrastrados polo mar cando se bañaban na rampla do Porto. Os menores estaban na auga con flotadores cando a forza da corrente os empurrou mar adentro. Unha nai tratou de chegar a eles sen éxito. Un bote da Asociación Cultural Os Patexeiros logrou salvalos. Sí, eran catro menores que se viron á deriva e unha persoa adulta que xa estaba exhausta de feito e os compañeiros pois botaronlle unha man para volver para a terra. Hai unha señal que lo pone, ¿no? Pero normal, tamén he visto bajar por aí por la escalerilla pues alguna persona adulta bañarse. Hai malestar entre os bañistas das praias de Cangas no Morrazo ante a falta de balizas nos areais do municipio. Este verán non se colocaron as boias que separan a zona de baño da área reservada para as embarcacións. Iso fai que ás veces non se respecta a distancia de seguridade entre barcos e nadadores. Din que é un perigo constante e temen que se produza algún accidente. Claro, lo suyo es que la ponga, claro, para tener un poco de protección para los niños y tal. Son unha delimitación do espacio onde se pode nadar, lógicamente. Pois me parece mal, teñan que poñer as boias, lógicamente, porque as barcas chegan hasta a playa, pero bueno, non sei o motivo polo que non as puseron este ano. No meu caso, pois un ventilador que está de seguido no número 3, máxima potencia, e tratar de resistir así as temperaturas. Nosotros la temperatura con la que solemos trabajar son 25 grados aproximadamente en verano. Y fuera solemos estar a 35, 36, entonces bueno, ese contraste es necesario. Un ventilador non sería da bon. Imposible, imposible. Atópanse en vida a José Manuel Baeza, o veciño de Culleredo de 67 anos desaparecido o venres pasado. A súa desaparición era considerada de risco alto polos problemas de saúde que padecía. Un equipo do Servicio Aéreo da Garda Civil que participaba na súa busca avistou o corpo do home na ría do Burgo, á altura do Hospital Materno Infantil. A autopsia confirma que o home faleceu ese mesmo venres. Polo de agora, descoñécese as causas do falecemento que están a ser investigadas. Na desembocadura do Miño segue a busca do mozo portugués de 23 anos que desapareceu este domingo, uns traballos que desenvolven efectivos dos dous países. Pola parte portuguesa destaca a presenza dun equipo de mergulladores e o emprego de drons, a máis de numerosos efectivos humanos, e pola española a dunha patrulleira naval e drons da Garda Civil. En terra participan tamén efectivos do GES que realizan batidas polas marxes do Miño. Pescadores galegos e portugueses axudan tamén nos traballos. O rescate de 3 menores e unha persoa adulta no porto de Sada pon o foco nunha das imprudencias máis típicas do verán, o incumprimento da prohibición de baño en determinados lugares. Reyes. Sí, os 4 estaban bañándose nesta zona do Porto de Sada, onde, como ven, está prohibido o baño, e nun momento dado foron arrastrados pola corrente e xa non eran quen de regresar. Na auga había tamén varios membros da Asociación Cultural e Mariñeira Os Patexeiros que, ao percatarse da situación de perigo en que estaban estes 3 menores e a nai dun deles, foron socorrelos nun bote auxiliar. Contan que é frecuente que aquí acodan os chavales para mergullarse, pero alertan do perigo que supón tanto pola combinación de correntes como polo tráfico marítimo. O que comezou como unha tarde tranquila puido rematar en traxedia para 3 menores e a nai dun deles. Os pequenos atopábanse na auga cos seus frotadores e non eran quen de regresar porque os estaba arrastrando a corrente. Se viron á deriva e unha persoa adulta que xa estaba exhausta de feito e os compañeiros pois botaronlle unha man para volver para a terra. Cunha neumática, porque estaban ali os compañeiros facendo
pois non sei que actividades cos barcos de madeira e tiñan unha lancha auxiliar e puideron botarles unha man. Noutra ocasión, quizás non poida ser así. Estaban nesta zona portuaria de Sada, onde este sinal indica que o baño está prohibido. Con todo, aquí aseguran que é frecuente ver mozos mergullándose na auga. Alguna vez he visto a alguien bañándose y tal, incluso hay una rampa ahí donde hay unas motoras y tal, y se bañan ahí. Y también está prohibido. Es una señal que prohíbe nadar o bañarse. E ainda así a xente ven. Sí, yo pienso que eso ocurre en cualquier parte de donde haya mar, ¿eh? E disto dan boa conta os socorristas. Aseguran que malia as advertencias e a sinalización, cada verán son moitos os que acceden a zonas prohibidas e de risco, como acontece, por exemplo, nesta praia coruñesa de San Amaro. Los chavales quieren saltar desde el mirador o desde las rocas y en marea baja es una problemática que tenemos todos los años porque no es la primera vez que hay lesiones medulares. Hace 2 años en el embarcadero tuvimos aquí este problema y el desconocimiento del peligro hace que los adolescentes se alejen de la playa donde nosotros estamos vigilando y vayan a espacios donde no los podemos vigilar y saltan también desde la roca. Desde Portos de Galicia reiteran a súa campaña por unha costa máis segura e lembran a importancia de cumprir a normativa, a norma principal que está prohibido o baño en augas portuarias e tamén mergullarse desde o peirao ou outro equipamento como guindastres. En Cangas, os bañistas andan preocupados porque a estas alturas do verán non se puxeron nas praias as balizas que sinalan a zona de baño e iso, segundo eles, xera perigo coas embarcacións. Dende o Concello non dan aínda unha data concreta para colocalas. Unha vintena das principais praias de Cangas non teñen balizas que sinalan o límite das embarcacións para achegarse á costa. Os usuarios están preocupados polo risco que isto supón. Los suyos que la pongan, claro, para tener un poco de protección para los niños y tal. Son unha delimitación do espacio onde se pode nadar, lógicamente. Pois me parece mal, teñan que poñer as boias, lógicamente, porque as barcas chegan hasta a playa, pero bueno, non sei o motivo por o que non as puseron este ano. O Concello tivo problemas para adxudicar o servizo de balizamento e non precisan unha data concreta para facelo. Sen boias, segundo a lei, precisase unha distancia mínima de 200 metros dende a beira ata a posición do barco. Algo que, segundo os bañistas, non se está a cumprir. Hai que xogar coas mareas. As mareas suben a baixa, cando suben, se desplazan, os barcos están fondeados. Os barcos, yates, todo. Pero na baixada se ven hacia a terra, se non cumple os 200 metros do reglamento marítimo. Todos inciden no risco que hai en areais en que se fan campamentos infantís e numerosas actividades deportivas. Hombre, pues realmente tenían que estar las balizas para que no puedan entrar las embarcaciones. Hay un señor que nada normalmente, mira, ese de la boya, el que está ahí, y el pobre, como le venga una lancha, pues fíjate tú, se lo puede llevar por delante. Na ría de Aldán multiplícanse estes meses as motos de auga e as embarcacións que fondean preto dos areais que sen as balizas xa están causando problemas. A autoridade xa protestaron, porque os barcos que salen a moita terra fondeados, os rapaces pois molestan e as nais, porque pode ser un día que te pase unha lancha que se faja que hace un accidente, non? Se ve unha moto acuática, é o peor que podemos encontrar. As motos acuáticas son peligrosas porque tú estás nadando tranquilamente, salen balados e salen mangados con a toda a escaña e te levan e te poden cortar o gotina e te quedas. A falla de balizas é un risco engadido para os servizos de socorrismo que teñen que extremar a vixilancia nestas praias do Morrazo. Sucede en moitas aldeas galegas, pero nesta de Galdo en Viveiro decidiron botarlle enxeño na procura dunha solución. Teñen moito tráfico a carón das casas, os coches van rápido e foron os veciños os que fixeron e instalaron eses sinais que acaban de ver para concienciar os condutores. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. O Tribunal Supremo desestima o recurso da condenada polo crime de Leticia Sanabria no barco de Valdeorras, que ve así ratificada a condena de 12 anos de cadea que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia considerou como axeitada neste caso. Condenada e vítima eran compañeiras de piso e de traballo nun club de alterne. A muller que cometeu o crime leva case 5 anos en prisión por estes feitos. O
O camión Ocupa, incendiado no porto de Ribeira o pasado mes de maio, será retirado finalmente do peirao. Un embargo de Facenda impedía movelo dali, agora o xulgado permitirá sacalo do lugar. O vehículo, propiedade dunha empresa pesqueira do Barbanza en quebra, leva tempo inmobilizado na zona. Durante meses, unha persoa ocupouno e fixo vida nel. Un incendio presuntamente intencionado deixou o vehículo inservible. Os técnicos xa lle quitaron os depósitos do gasóleo. Esta tarde, un camión de Despece encargarase de retirar os seus restos da zona portuaria. Houve un accidente de tráfico grave esta mañá no concello ourensán da Rúa. Segundo informa 112, bateron frontalmente un turismo e unha ambulancia e resultaron feridas 2 persoas. O sinistro tivo lugar na Nacional 120, no quilómetro 465. Ambos os conductores tiveron que ser escarcerados, segundo a Garda Civil, e resultaron feridos graves. O condutor da ambulancia foi trasladado en helicóptero ao Hospital de Ourense, mentres que a outra ferida no turismo levárona en ambulancia ao Hospital do Barco de Valdeorras. Foi preciso cortar a estrada ao tráfico mentre se realizaron os traballos de rescate e de limpeza da vía. E tremendo susto en Fisterra, unha condutora sen carné estrelou o coche sen intención, pero a gran velocidade contra a parada dos autobuses. A peor parte levouna a muller que vende os billetes. Tal e como foi o golpe, o resultado puido ser aínda peor. A imaxe do coche encaixado no despacho de billetes fala por si mesmo. Deu o coche dentro. A señora, encima as mesas por encima dela, houve que axudar a sacala e todo o rollo. Tiña todo encima dela, estaba sangrando pola cara, doíalle moito o peito. Foi increíble porque é unha cousa, aquí vais ese despacio, e destruiu todo. A chavala que está dentro tuvo unha suerte terrible, non se explica, vamos. O curioso é como chegou ali o turismo, non foi un accidente ao uso. Sentía un coche encima da acera, un coche mal aparcado e tal, sentía que estaba acelerando a tope, e digo, coño, que pasou aí e tal. Como que quixera arrancar para diante, pero tipo meteu marcha atrás e arrancou todo, hostia, chiando rodas, e espichouse aquí contra a caseta da señora. Foi un golpe grandísimo. Fixera varios intentos de arrancar o coche, escoitaron acelerar durante bo tempo no alto da rúa. Despois foi indo a marcha atrás ata que sen querer e sen saber meteu a marcha atrás. Estuvo dicindo aquí que non tiña permiso, que unha vez que foi o golpe e tal, ela estaba toda nerviosa, e encendeu o coche, eu e máis xente que había aquí, e detuvémola. Aínda a sorte que a fortuna se puxo de cara. Dentro do malo, a gran suerte foi que hai un autobús que sale ás 8:20 da mañán, que se leva moitísimos peregrinos, sempre vai cheo. Este accidente foi ás 9 da mañán xustas. Entonces, só había 2 peregrinas. Había 2 chicas así media orientales ou algo así que botaron a correr, porque nos colleu de casualidade. Un parche posto con presa disimulou o golpe e os viaxeiros que acoden polo billete nin imaginando que salvaron. A vendedora xa recibiu altas poucas horas, pero o despacho permanece pechado á espera de que a muller se recupere das lesións. A condutora é unha muller estranxeira que leva tempo xa vivindo en Fisterra. Enfróntase un delito contra a seguridade viaria por conducir sen permiso. Viano hai uns minutos, veciños de Galdo en Viveiro botan man do enxeño para protestar pola velocidade a que os coches atravesan a aldea. Eles mesmos elaboraron os sinais cos que advirten os condutores de que deben pisar o freo. Así piden os veciños de Galdo en Viveiro que se circule a modo, un sinal feito a man, unha mensaxe clara e con agradecemento. Aseguran que son poucos os que circulan a velocidade permitida. 40, por favor, hay humanos. Sí, me hizo mucha gracia por el comentario de hay humanos, porque yo vengo del sur y demás, y es interesante y yo creo que sí es apropiado, que fueran a esa velocidad incluso menos. Na aldea hai nenos e xente maior os que non lles dá tempo a reaccionar. María ten 86 anos e dalle medo ata ir á casa dos veciños. Se non me veñen buscar xa non vou. Porque volo de medo. Porque ca velocidade que pasan a mentírame. Pasan como vai, sí, pero os camións igual, Circulan a gran velocidade e fan adiantamentos temerarios. La inseguridad que tenemos aquí, como veis, estamos a 1,5 metros de la carretera y la única forma de desplazarse en esta zona, como podéis ver, es la carretera. No se puede ir por otros lados. No puede, la gente si quiere ir al cementerio tiene que venir por la carretera, si quiere ir a ver un vecino tenemos que ir por la carretera. Una tensión constante, porque mira, ahora se van a cruzar justo 2
Y es que no entramos, los niños con la puerta cerrada en casa, porque tienes miedo de que abran la puerta y nada, a enseñarles que vayan muy pegados a la pared, pero es que vives muy nervioso y con estas velocidades. Os veciños xa presentaron varios escritos e desesperados optaron pola protesta. Pasan cientos de coches, yo tengo contabilizado hasta 60 coches en una hora, porque es que no queremos que todo el mundo esté pagando multas todo el día, lo único que pedimos es que nos hagan unos reductores. E parece que o van conseguir. A Deputación acaba de anunciar que vai instalar eses reductores de velocidade na vía. Eu vexome con a explotación de 200 vacas e cunha carreira de veterinaria cuidando as miñas vacas. Sí, porque meu irmán vai seguir con a explotación que temos nós de vacas, entonces para axudarlle. Estou aprendendo a lavar as becerras, facerlle as camas, a pelar, a manexalas. Arranca a tempada de veda, así que o Choco da Ría despídese das prazas ata a campaña que ven. Pecha esta con case 335 toneladas capturadas e case 3 millóns de euros de facturación. E se falamos de Choco, falamos de Redondela, así que hoxe imos ata Cesantes para facer balance coa confraría. A campaña do Choco na Ría de Vigo arrancou a medio gas este ano. Os temporais do inverno atrasaron a un mes, pero a cousa mellorou e a primavera permitiu remontar o traballo perdido. Parecía que iba a ser un desastre porque, bueno, hubo moito mal tempo no mes de febreiro, xaneiro e febreiro, pero en marzo xa parece que empezou a remontar e vimos aí que podía haber posibilidades e, de feito, así foi. Na confraría de Redondela colleron case 40.000 kilos, unha das mellores campañas dos últimos anos. E iso que o Choco vai indo a menos, porque cada vez son menos barcos e menos mariñeiros os que quedan na actividade. É certo que o relevo xeracional é escaso e pensamos que é onde está fallando os datos. Tamén é certo que o marisqueo era fuerte desta cofradía e ao fallar o marisqueo estamos sostidos polo Choco. Este ano salvounos a campaña do Choco. Para compensar o mal ano do marisco, ampliouse 17 días a campaña do Choco nas rías. Agora xa está en veda, nin mariñeiros nin pescadores deportivos poderán capturalo, subilo a bordo ou vendelo. Isto é bo porque polo menos quería, non tampouco se pode queimar coa especie, a ver. Xa levamos casi 6 meses de veda, collendo Choco, hai que deixar descansar un pouco o mar, senón, se estamos todos os días collendo Choco, non vai haber po ano. Pero vou cambiar pa Naza da Nécora. Así que toca cambiar obxectivos e deixalo Choco medrar na ría. Este de Redondela é o máis famoso e, a vista dos datos, tamén dos máis valorados de Galicia. Vendemos €1 por encima da media de Galicia. O Choco Redondela ten moi boa fama, tamén os antecesores fixeron un bo traballo en iso e é certo que o Choco de Redondela é o mellor do mundo. E haberá que agardar o inverno que ven para volver catalo. Aprender como se traballa nunha explotación gandeira é o que están a facer estes días na Escola de Iniciación de Futuros Gandeiros en Lalín. O obxectivo, promover o relevo xeracional. Aprender a entendelas, manexalas, facerllas camas, coidalas e atender o seu benestar é o que fai a rapazada de 9 a 20 anos que acude á Escola de Iniciación de Futuros Gandeiros na finca Mouriscade de Lalín. E ali vímolos compartir a súa ilusión. Que ademais de formativa, como eu sempre digo, é de sociabilización, non? De que nenos que lle gustan as vacas, nenas que lles gusta o campo, que vexan que hai outros compañeiros, porque ao mellor non hai algún veciño, porque ao final as aldeas cada vez hai menos cativada, non? Pero que vexan que haxa outros mozos e mozas por todo o territorio que teñen a mesma paixón. Eu vexome con a explotación de 200 vacas e cunha carreira de veterinaria cuidando as miñas vacas. Sí, porque meu irmán vai seguir con a explotación que temos nós de vacas, entonces para axudarlle. Serios e responsables veñen moi concienciados sobre a que queren dedicarse. Teñen en mente levar adiante unha explotación gandeira, algúns incluso entre irmáns. Estou aprendendo a lavar as becerras, facerlle as camas, a pelar, a manexalas. Quero ser gandeira de maior e seguir traballando cos animais. E como te ves de maior, entón? Axudando a miña irmá con a granxa grande. Como eles todos,
de aprendiz normal e os dous seguintes foron para a preparación para Batís, un concurso a nivel europeo, bueno, mundial basicamente. O primeiro ano pois fomos e ganamos. Si, nós estamos contentos de poñer o noso nombre a nivel mundial diante de todos os países do mundo, que sepa que somos nós, como están facendo as cousas aquí. A xornada comeza forte para escolares e maiores neste complexo gandeiro referente en toda España, que axuda a planificar o futuro para quen sente esta paixón. Os propietarios de Piñeirais poden acceder de balde aos tratamentos pro control das bandas, uns fungos que causan danos graves nas árbores. As áreas prioritarias sitúanse principalmente no interior da provincia de Lugo. A proliferación das bandas vermella e marrón preocupa no sector forestal polos danos que está a causar nos piñeirais. As bandas dos piñeiros son enfermedades fúnxicas que afectan sobre todo as follas, as acículas do pino. As follas do pino son as acículas, entón hai un fungo que se deposita nesa folla e acaba necrotizando e provocando a morte desas acículas. Si os ataques son reiterados, esas acículas van morrendo, morren normalmente a banda afecta desde a parte inferior do árbore hasta a parte superior, e se os ataques son moi agresivos e moi repetitivos no tempo, poden chegar a causar a morte do pino. Por iso organizaron unha campaña para que os propietarios podan acceder de balde aos tratamentos. En principio, os propietarios particulares teñen que chamar á Fundación Arume e ali darlles unha serie de datos que son pois os seus datos identificatorios do propietario, nomes, apelidos, o DNI, os datos de contacto e despois as referencias catastrais das masas que teñen que tratar, a idade das árbores e que especie. Logo, en función das áreas prioritarias, fan os tratamentos. Os tratamentos son en base a abonos foliares e o que buscan é que o pino este forte, que teña moita vitalidade. Entonces, si é como a enfermedade nunha persona, si unha persoa ten unha enfermedade pero está moi sano e está moi forte, entonces é capaz de superar esa enfermidade. Xa realizaron os tratamentos en bastante superficie. Dende a Fundación Arume debemos de recoller sobre 6.000 hectáreas, das que se tratou máis ou menos a mitade, e despois Montes de Xestión Pública debeuse de tratar sobre 7.000 hectáreas, un total máis ou menos de 10.000 hectáreas. Tamén é importante o manexo silvícola. Deixar espazo entre as árbores fai que estean máis aireadas e dificulta o desenvolvemento dos fungos. Nesta xornada agárdase unha suba dos termómetros en Galicia, sen chegar a ser calor extrema, iso si na conca do Miño de Ourense e na comarca de Valdeorras está activado o aviso amarelo por temperaturas altas. Demetrio, contanos, vai moito calor arestora aí no barco? Vai moita calor, yo que se agarda. De momento hai que botar mando ao abanico das sombras, das terrazas ou dos refrescos, hidratarse moito auga, e se é fresca mellor, porque agora mesmo os termómetros aquí marcan no barco de Valdeorras 32 graus. As previsións apuntan a que se podan acadar os 36, ollo, porque mañá as temperaturas serán incluso máis altas que as de hoxe. Son os restos desa vaga de calor que afecta especialmente noutras puntas da península e que en España tamén chega, aunque un pouco máis sesgada, e onde afecta precisamente na zona de Ourense, aquí no barco de Valdeorras e tamén nas zonas da propia capital ourensana. Levamos moito tempo con moito calor, é agobiante. Pois salindo temprano por a mañá, que é un pouquiño máis fresco, e bueno, e por a tarde piscina, río e casa. Non nos queda outra. Que levo ben. Eu aquí dentro teño aire acondicionado, non teño problemas, de fora se vayan arreglando. Llevo 2 días, bueno, he estado en Orense capital y allí creí que me ahogaba y aquí me está pasando lo mismo. Y ni siquiera aquí al lado del río se puede respirar, mira. O verán semella non precisar descanso e os termómetros lembran cada pouco que a calor non dá tregua. Loitar contra as altas temperaturas supón todo un reto en moitos fogares. Puxen aire acondicionado este ano, porque o ano pasado xa foi un ano moi caluroso. Co tempo que fai aquí en Ourense si cumple o aire acondicionado. Ventilador, toldos ben nas ventanas e vamos tirando. O aire acondicionado, pensaches en poñelo algunha vez? Non, nunca pensei. Iso na casa, pero certo é que pasamos moitas horas no traballo, tamén aí as opcións varían dun caso a outro. Nesta axencia de viaxes, por exemplo, non imaginan un verán sen aire acondicionado. Imprescindible aire acondicionado, hay que tener un ambiente de trabajo ideal. Nosotros la temperatura con la que solemos trabajar son 25 grados aproximadamente en verano. Y fuera solemos estar a 35, 36,
Entón, bueno, ese contraste é necesario. Pero o caso é que o aire acondicionado consume máis enerxía, aumenta a nosa factura da luz e reseca o ambiente. Ademais, precisa unha instalación que non sempre se pode ou se quere asumir. Hai que, digamos, ir tirando co calor como se pode. No meu caso, pois un ventilador que está de seguido no número 3, máxima potencia, e tratar de resistir así as temperaturas. Os ventiladores son moito máis económicos e non precisan instalación, pero a partir dos 30 graus xa non son tan efectivos. E o que buscamos é reducir a temperatura mesmo en plena vaga de calor. O aire acondicionado escala posicións. Un aire acondicionado es lo más recomendable, bien, porque es frío, es fresco, vas a sentir que eliminas ese calor por completo, pero también hay climatizadores que se colocan con agua y pueden bajar bastante temperaturas en el sitio. Si es abierto, es lo más recomendable tamén. Con todo, lembran que calquera opción ten as súas vantaxes e inconvenientes e que hai moitas variables a ter en conta, como por exemplo o que esteamos dispostos a gastar, o tipo de vivenda ou local para refrigerar ou os efectos na nosa saúde. Degustar un xeado pode converterse nunha experiencia sorprendente. Máis alá do chocolate, a vainilla e a nata, a xadería artesanal está a introducir sabores pouco convencionais. Algúns deles, ademais, están inspirados en receitas galegas. Nesta xeadería artesanal da Coruña introduciron este verán un novo sabor, xeado de kiwi amarelo. Hicimos la prueba y la verdad que a la gente le gustó bastante y pues nada, se quedó ya ahí en el nuevo sabor del verano. Los voy probando y así pues de alguna manera me voy quedando con los sabores que aparecen. Entre eses sabores pouco convencionais, cada vez son máis os inspirados en receitas tradicionais galegas. Vendemos muchísimo el queso, que es un queso curado de Ulloa, queso gallego, que es un queso de Anavisa. Temos requesón con figo caramelizado, que además, bueno, pois está moi ben aquí en Galicia porque ten moita fama e tal. Tamén temos o café de pota, que a xente tamén lle chama moito a atención. Probara xa anteriormente o que é o café de pota? Sí, porque non é a primeira vez que venimos a La Coruña. O xeado, como está? Pues moi bueno, ya venimos aquí por eso precisamente. Propostas novidosas que comparten protagonismo coas xa clásicas. Yo soy más de chocolate y fresa de toda la vida. Gústame o xelado de chocolate. Tamén un pouco limón. Non me gustan os queixos, non? Eses non. O tiramisú probáchelo. Sí, pero ese para ti. Tiramisú é para mí, sí. Sabores salgados, así algo máis, non sei, tomate, pemento... No, nunca os probei. O de boletus, tomate, o de pemento, esos claro, son máis caracterizados máis ben para a hostelería, porque, bueno, pois eso, non é moi típico que veñas a unha xadería a pedir pemento de Herbón con nata, por decirlo así. Sabores orixinais que buscan sorprender a quen os degusta. En Pontevedra, a reciclaxe está agora máis preto da casa. O Concello estrea un punto limpo móvil que percorrerá os barrios da cidade para que os veciños poidan desfacerse daqueles pequenos residuos que acumulamos nos fogares. Cada 15 días, el lunes, estamos aquí. Ah, perfecto. Sí, si no es aquí es en aquella acera, pero por esta zona. A presenza deste punto limpo sobre rodas non pasa desapercibida no barrio da Parda. No seu primeiro día espertou o interese dos veciños e moitos se aproveitaron para reciclar pequenos electrodomésticos, utensilios de cociña, ferramentas, pilas, residuos textis e outros aparellos. Aquí raes y bombillas por detrás. Tenemos ahí iluminación. Y eso es cartón. Sí, o metemos aquí a tableta, nos raes, que son os pequenos aparellos de todo. E logo o cartón temos que reciclar nos propios contenedores. Os sectos que moitas veces acaban guardados nun caixón porque non sabemos onde levalos. Estos tiños xa fai 6 meses para tirar, pero non sabía onde tiralo. Entón, ahora con esto enteréme que bien estaba por aquí. Porque hay veces que es complicado llevar cosas si no tienes cómo al punto limpio y llega un momento que si no lo quieres tirar donde no debes no sabes cómo deshacerte de las cosas. Eu levo unha vez ao ano, pero así é máis fácil. Estará operativo de luns a venres polas tardes e cambiará de barrios cada día para chegar ao maior número de persoas. Está respondendo moi ben, están dicindo que era algo que facía falta desde hai moito tempo e, bueno, están
respondendo moi, pero moi ben. É que moi bo, o sea, todo que sexa pois, reciclaxe e cousas favorables a isto, pois estupendo, moi ben. O obxectivo é claro, que reciclar sexa cómodo, rápido e que este ao alcance de todos. O Concello xa prevé incorporar un segundo punto limpo móvil ás parroquias de Pontevedra. Marchamos los que esgotamos o noso tempo. Deixámolo xa con Marta de Arriba ao Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.